9 detidos no marco da Operación Claudo desenvolvida pola Garda Civil. Este grupo criminal dedicado ao narcotráfico distribuía dende o Barbanza 180 kilos de cocaína ao ano a toda Galicia. Dos 9 detidos, 7 xa ingresaron en prisión. Que tal, saúdos? Operación antidroga no Barbanza e balance provisional da Operación Ceira desenvolvida onte no Salnés. Ao redor de 20 detidos e máis de 20 kilos de heroína incautados e o balance que deixa de forma provisional esta Operación Ceira contra o tráfico de drogas, un dispositivo conxunto da Policía Nacional, Garda Civil e o Servizo de Vixilancia Aduaneira que ten como epicentro a comarca do Salnés. Nos rexistros, os axentes incautáronse tamén de moldes para a fabricación de embarcacións e planadoras. A Xunta investirá 4 millóns de euros en actuacións para a mellora do saneamento da ría de Pontevedra. Esta mañá, a conselleira de Medio Ambiente asinaba un convenio co Concello de Poio que achegará o 10% do orzamento. As obras realizaránse no seu termo municipal, incluindo a construción dun tanque de tormentas na zona da seca. O grupo de migrantes que dende hai 2 semanas acolle Sanxenxo fórmase na Cultural de Dorrón. Os mozos están a aprender castelán, un pouco de galego e tamén a coñecer mellor o noso país. O obxectivo é fomentar a súa inclusión na nosa sociedade. Todos eles amósanse moi interesados en aprender e con moitísimas ganas de poder comezar a traballar. A protectora de animais de Vilagarcía fai 30 anos. Para celebralo, a entidade organiza un concerto solidario vindeiro venres día 11 no auditorio da cidade. Trátase dunha cita na que participarán Pablo Vidal e Clara Pino, Chaladura Rock e Intro Cover. O prezo das entradas será de 3 euros e ademais tamén se vai habilitar unha fila cero. E a Pobra celebra ao longo deste mes de outubro as 26ª xornadas en homenaxe a Valle Inclán. O teatro centra boa parte da programación na que tamén se inclúen exposicións, presentacións bibliográficas, roteiros teatralizados e cafés tertulia. Todo isto e moito máis de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A Garda Civil desartellou un grupo criminal dedicado ao narcotráfico na comarca do Barbanza. Polo momento hai 9 detidos no marco desta Operación Claudo que continúa aberta. 9 detidos, entre eles provedores, transportistas e destinatarios finais da droga no marco da Operación Claudo desenvolvida pola Garda Civil. Este grupo criminal dedicado ao narcotráfico distribuía dende o Barbanza 180 kilos de cocaína ao ano a toda Galicia. Para transportar a droga contaban con vehículos dotados de habitáculos ocultos e motocicletas de gran cilindrada. Utilizaban como cobertura as instalacións dunha coñecida cadea de supermercados ubicada na Ría da Arousa para levar a cabo as transaccións sen levantar sospeitas. Dos 9 detidos, 7 xa ingresaron en prisión. Nos rexistros levados a cabo polos axentes incautáronse 2,5 kg de cocaína, 2 de marihuana, 5 de ácido bórico utilizado para adulterar a cocaína e diversos medios para o preparado e distribución das drogas. Tamén se interviñeron 123.000 euros en efectivo e varios vehículos. A operación está a ser coordinada polo Xulgado de Instrucción número 3 de Ribeira. E ao redor de 20 persoas detidas e máis de 20 kilos de heroína incautados e o balance provisional da Operación Ceira contra o tráfico de drogas. Un dispositivo conxunto da Policía Nacional, Garda Civil e Servizo de Vixilancia Aduaneira que ten como epicentro a comarca do Salnés. Nos rexistros, os axentes incautáronse tamén de moldes para a fabricación de embarcacións e planadoras. Fontes próximas á operación confirmaron que unha parte dos detidos quedou en liberdade logo de prestar declaración en sede policial. Os demais estarían agardando a pasar a disposición xudicial. A operación, con ramificacións na Coruña e en Portugal, comezou na madrugada do mércores e continúa aberta. Está baixo segredo de sumario no xulgado de instrucción número 4 de Cambados. A ver, estamos falando dunha organización dedicada ao narcotráfico. Hai unha ramificación que xa se había publicado sobre construcción de de planeadoras vinculadas ao narcotráfico. Se atopou droga, basicamente
ademais da droga habitual, pois unha plantación de marihuana, creo recordar, e logo pois sempre pois as instalacións de carácter técnico vinculadas ao narcotráfico, fondos económicos notables, vehículos de alta gama. A verdade é que as incautacións sempre siguen un patrón extremadamente similar, ¿no? En Boiro continúa o operativo de busca de Félix Triñanes, desaparecido dende a noite do pasado luns. Nada se sabe polo de agora do seu posible paradoiro. A melloría do tempo permitiu reanudar esta mañá a súa busca en zonas próximas a onde apareceu o seu vehículo na praia de Mañóns. No operativo traballan un total de 5 patrullas de seguridade cidadá e do Servizo Cinolóxico de Busca de Persoas da Garda Civil, tamén efectivos de Protección Civil e da Policía Local. Tamén se rastrexan as zonas rochosas próximas a este areal e as inmediacións da súa vivenda. Uns traballos nos que colaboran tamén numerosos veciños e mariscadores. A Xunta investirá 4 millóns de euros en actuacións para a mellora do saneamento da ría de Pontevedra. Esta mañá a conselleira de Medio Ambiente asinaba un convenio co Concello de Poio que vai a chegar o 10% do orzamento. As obras realizaránse neste termo municipal, incluindo a construcción dun tanque de tormentas na zona da Seca. A intención é licitar o proxecto este ano e comezar as obras no 2025. A Xunta e o Concello de Poio destinarán 4 millóns de euros para mellorar a rede de saneamento municipal. Esta mañá a conselleira de Medio Ambiente e o alcalde do municipio asinaron un convenio de cooperación para levar adiante esta actuación que contribuirá a mellorar a calidade das augas da ría de Pontevedra. Esta é unha inversión que vai a favorecer a todos os veciños e veciñas, pero hai dous sectores que son fundamentais e que se van a beneficiar desta inversión, que vai a ser o sector do mar, que tantos rompedeiros de cabeza sempre nos trae a boa depuración, o bo saneamiento, o sector turístico, é dicir, que cada vez máis, por sorte, son os veciños e veciñas, visitantes, turistas que nos visitan e en que moitas zoas pois xa non dá pa máis e hai que facer estas inversións para adaptar as infraestructuras do noso concello. A intervención estará financiada nun 90% pola Xunta. O 10% restante corresponderá ao Concello de Poio. A obra terá a súa actuación central na Seca, onde se construirá un tanque de tormentas previo ao bombeo que existe nesta zona. A función deste depósito é almacenar as primeiras augas da chuvia e evitar que rematen directamente na ría. A clave está nese tanque de retención, que é o que retén esas primeiras choivas, e iso é a clave para que esas augas que agora, cando chove moito, están chegando á ría, pois deixen de chegar á ría e o que se fai é que chegan á depuradora, que se depuran aí. Ese é o objetivo fundamental da actuación. O proxecto contempla tamén a renovación dos bombeos de Porto Campelo e Miradoiro e completarase o axeitamento do bombeo de Froiz. A intención é licitar as obras antes de finais de ano para que poidan estar en marcha no 2025. Importancia máxima, e digo importancia máxima porque o Concello de Poio quérese posicionar dentro deses concellos que ten íntegramente cuberto o seu saneamento, que cumple con todos os parámetros e que nos temos que adaptar a algo fundamental como é o cambio climático. Vázquez adiantou tamén que Augas de Galicia xa ten redactado o proxecto para a construción dun novo bombeo e depósito de retención de recheo no Concello de Pontevedra. Neste caso, o orzamento superará os 3,5 millóns de euros. En Pontevedra, luz verde o inicio das actuacións para a reconstrución do Noiro carón do Lérez, que foi derrubado a semana pasada polas intensas choivas. A intervención farase pola vía de emerxencia despois de que o alcalde asinara onte un decreto para iniciar todos os trámites que sexan necesarios. O Concello calcula que as actuacións para estabilizar o Noiro e reconstruir a zona poderían roldar os 500.000 euros. A día de hoxe xa comezaron os estudos xeotécnicos no terreo para poder elaborar o proxecto máis acaído. Dende o goberno local recordan que o derrube bloqueou o acceso con vehículo á estación de bombeo do Lérez e afectou a senda peonil do río. Un incidente serio, din, que ocasionou verteduras no río. Así as cousas, non afectou ao colector de abastecemento da zona norte da cidade, incluído o polígono do Campiño.
A AMPA do Colexio Brea Segade de Taragoña en Rianxo emite un comunicado desmentindo a información da Consellería de Educación ao respecto da reducción de matrículas no colexio. Dende a Asociación de Nais e Pais aclaran que nos últimos anos incrementouse o número de alumnos ata os 115 que hai nestes momentos, polo que lle correspondería un titor máis. Sosteñen ademais que non se están a cumprir as ratios xa que non se atendeu a solicitude do desdobre en terceiro de primaria que conta con 27 rapaces. Lembran ademais que a mestra de audición e linguaxe e a orientadora seguen compartidas con outros centros, polo que non se están a atender as necesidades reais do alumnado. Seguimos en Rianxo, ali o Concello traballa na redacción dun proxecto técnico para rehabilitar o Pazo de Rianxiño e convertelo nun centro de día. Conta co asesoramento de Agadea para cubrir aquelas cuestións elementais requiridas por política social para prestar este servizo. Varios anos despois da compra do Pazo de Rianxiño e tras varios intentos infrutuosos para convertelo nun centro de día, o Concello de Rianxo ven de mover ficha. Traballa na redacción dun proxecto técnico asesorado por Agadea que permite habilitar nas instalacións un centro de día cumprindo cos requisitos da Xunta de Galicia. Trátase de obras que atenden ás cuestións máis elementais co obxectivo de que boa parte delas poidan ser asumidas pola Brigada Municipal abaratando os custos. É un traballo que vimos facendo dando goberno, coa axuda técnica correspondente, e además co asesoramento de persoal de Agadea, que é unha entidade que vimos colaborando tamén durante todo este ano, coa posta en funcionamento do Centro Terapéutico para persoas con deterioro cognitivo aquí en Rianxo, cos programas de envellecemento activo, con unha serie de iniciativas, e eles ademais xestionan xa centros de día en distintos puntos do país, non? Entón, coa súa experiencia, co noso persoal técnico e co inmoble que temos, fomos facendo ese traballo de redacción dese proxecto técnico, un proxecto que atende ao máis elemental que deberá ter o espacio para poder ser un centro de día, que é algo que nos vai dicir a Xunta de Galicia, non o vamos dicir nós, non? Nós temos que, en primeiro lugar, redactar este proxecto, e serán os técnicos da Consellería de Política Social os que lle den o visto bo e os que digan que, efectivamente, con esas reformas, ese inmoble pode convertirse antes ou despois nun centro de día. Unha vez obteñan o visto bo da Xunta, abordarán o modelo de xestión do futuro servizo. Non desbotan a posibilidade de que Política Social se faga cargo, aínda que as reiteradas negativas ao longo deste tempo obrigan a barallar outras alternativas. Nós non desbotamos en ningún momento que a Consellería de Política Social, que en última instancia é a competente na materia, se faga cargo da xestión do centro de día, estará sempre á súa disposición, pero se dende o ano 2019 hasta o presente iso non se desbloqueou, nada nos fai pensar que vai a cambiar nos próximos meses, non? Entón, exploraremos as distintas vías para iso. Tamén é pouco probable que o Consello, imposible, que o Consello poida asumir a xestión directa do servicio. Carecemos de persoal, carecemos dos medios para poder afrontar un servicio destas características, entón, entre unha cousa e outra, exploraremos as posibilidades de xestión que hai. A meta do actual goberno é que o centro de día entre en servizo antes de rematar a legislatura, satisfacendo así unha demanda histórica da sociedade rianxeira. E o PP de Ribeira acusa o equipo de goberno de falta de transparencia. Faino en relación ao estudo das alternativas ao proxecto de circunvalación encargado polo Concello hai máis dun ano, do que aínda non se sabe nada. Os populares intentaron sen éxito no último pleno que o alcalde respondera a esta pregunta. O Partido Popular presentou por vía de urxencia no último pleno unha moción que gardaba relación co proxecto da variante, unha actuación iniciada xa polo anterior goberno para tratar de desconxestionar o tráfico na cidade e que a día de hoxe está paralizada, á espera de coñecer os resultados do estudo encargado polo Concello hai un ano sobre as posibles alternativas á dita obra. Unhas declaracións realizadas polo segundo tenente de alcalde, o socialista Francisco Suárez Puerta, nas que sinalaba que o alcalde xa dispoñía deste documento, fixeron saltar as alarmas, e os populares intentaron sen éxito que o rexedor respondera sobre este asunto. A postura mantida polo alcalde carga de razóns ao PP,
que a través da súa voceira Mariola Sampedro acusa o goberno tripartito de falla de transparencia e opacidade. Enterábamonos por un membro do goberno tripartito da existencia dese trazado, dese estudo alternativo para un tema pois como é de valor estratégico esa variante de Ribeira, de logo que nos parece pois asombroso que despois de anunciar pois ese novo estudo alternativo ante a veciñanza a bombo e platillo, pois a día de hoxe non saibamos nada e sobre todo o que nos parece máis preocupante, máis digno de un goberno oscuro, totalmente opaco, é que este agardado nun caixón e que non se lle dé contas, pois nin a veciñanza a que tanto din defender, nin ao grupo maioritario do goberno e o único grupo da oposición que é o Partido Popular. Dende o PP exixenlle ao goberno que dé a cara e informe tanto o principal grupo da oposición como os veciños sobre unha actuación que consideran vital para o desenvolvemento futuro do municipio. Ya creemos que é unha falta absoluta de respeto á veciñanza, unha falta de respeto ao resto da corporación e creemos pois que o señor Pérez Barral, si non está á altura de poder dar explicacións, á altura de poder posicionarse en proxectos estratégicos como é o da variante, pois debería repensar se efectivamente está validado e está pois en condicións de manter o seu posto. Bueno, a protectora de animais de Vilagarcía fai 30 anos e para conmemoralo van organizar o vindeiro venres día 11 unha serie de concertos. Ademais, como non podía ser de outro xeito, vai ser unha iniciativa con carácter solidario. Ampliamos despois da publicidade. Pois aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. O grupo de migrantes que dende hai 2 semanas acolle Sanxenxo fórmase na Cultural de Dorrón. Os mozos están a aprender castelán, un pouco de galego e tamén a coñecer mellor o noso país. O obxectivo é fomentar a súa inclusión na nosa sociedade e, polo que vimos esta mañá, estáse a conseguir. Todos eles amósanse moi interesados en aprender e, polo que nos contan, con moitísimas ganas de poder comezar a traballar. Dende hai 2 semanas, Sanxenxo acolle a este grupo de 70 migrantes. Son todos mozos de Malí que chegaron a España liscando da guerra que desangra o seu país. Son solicitantes de asilo, na maioría dos casos deixaron alá o resto da súa familia. Todos eles reciben formación agora en Dorrón, co obxectivo de integralos na sociedade e preparalos para poder optar a un posto de traballo. A formación corre a cargo da ONG ACEM en colaboración co Concello de Sanxenxo. Están aquí por unha cuestión de asilo, de que no seu país non poden vivir en paz porque hai unha guerra declarada pois en Malí. Veñen dun pasado difícil que todavía está no seu presente e que o mínimo que podemos facer é intentar tratalas da mellor maneira posible e colaborar con elas en todo aquilo pois que mellore a súa inclusión e integración entre a sociedade, non? E para iso estes días están a aprender castelán e tamén un pouco de galego. Ademais participan en obradoiros de contextualización para coñecer mellor o noso país e así favorecer a súa inclusión. O que facemos é dividilos por niveis, porque cada persoa, como dicimos nós, é un mundo, pois hai que ter en conta que o capital humano que ven é de diferentes profesións, de diferentes formacións, non é só unha cuestión de que fuxen dunha guerra e tampouco da pobreza. África tamén teñen recursos, teñen universidades e como tal temos tamén persoas que no seu país dedicábanse a profesións pois o mellor máis liberais. Unha experiencia que vai máis alá con distintos obradoiros útiles para o seu futuro aquí. Que tamén saiban un pouco cuáles son os procedementos administrativos, en que situación se atopan, dereitos e obrigas que temos todos como cidadáns e cidadáns, porque pois efectivamente para poder vivir aquí pois hai que ter ese coñecemento. E todo isto para que poidan atopar un traballo, algo que tamén para Galicia é unha oportunidade porque sirve para fixar poboación e cubrir vacantes de sectores con alta demanda. Non sabemos que algunha empresa preguntou, nada firme aínda, pero bueno, que sempre pois nos dá pé a pensar que algún podería quedarse ou podería empezar pois, a traballar por aquí e a facerse un futuro, non, entre nós no Concello de Sanxenxo. O perfil sociolaboral para o sector servizos, para o marítimo pesqueiro e pois a agricultura, hai que ver isto tamén como unha oportunidade, que como dicía Paz, isto tamén permitirá fixar poboación. Esta é a segunda experiencia na que a CEM e o Concello de Sanxenxo colaboran logo da chegada o ano pasado do primeiro grupo de migrantes ao municipio. Dende o goberno local comprométense ademais a ceder
ceder distintos espazos municipais para que poidan facer deporte, ao tempo que programará en coordinación coa ONG actividades de intercambio de experiencias en centros educativos e asociacións. Actamar Upta propón que os parques de cultivo de bivalvos de Carril sexan considerados sector primario. Din que así poderían optar a novas axudas ou obter vantaxes fiscais, entre elas que poidan acollerse ao sistema de módulos. Entenden que a actual situación causa un agravio comparativo nun sector que lembran é de vital importancia non só para Carril, senón para toda a economía de Vilagarcía. Segundo avanzan, para conseguir este obxectivo xa están a negociar cos diferentes grupos políticos con representación en Madrid. E a Policía Nacional de Ribeira celebrou o día do seu patrón, os Anxos Custodios, cun solemne acto presidido pola subdelegada do Goberno na Coruña. María Rivas fixo entrega de 3 condecoracións a axentes da Policía Nacional e entregou un distintivo especial á Policía Local en recoñecemento á colaboración entre os corpos. Creemos que é fundamental que se lles reconoza ser un sector primario, porque desgraciadamente a día de hoxe non o son, e que con elo poidan ter todas as ventaxas dende o punto de vista fiscal e dende o punto de vista de as axudas que poden ter á contratación, eventualmente cando teñen carga de traballo, todos os mecanismos de axudas e de promoción dende o punto de vista de seguridade social, todos os mecanismos que teñen o sector primario tradicional. Este último ano pois contactamos con UPTA, falamos con Eduardo e estamos dando intentar lograr algo que queremos que dé justicia, porque temos que pertenecer, como el mismo dixo, os bateeiros, é o mismo, son concesión administrativas, pagamos o mismo seguro do mar, non vexo diferencia ningunha porque temos que ter un trato discriminatorio, digamos. E nada, esperamos ter o apoio de todos os partidos porque creo que é algo de xusticia. A Pobra celebra ao longo deste mes de outubro as 26ª xornadas en homenaxe a Valle Inclán. O teatro centra boa parte da programación na que tamén se inclúen exposicións, presentacións bibliográficas, roteiros teatralizados e cafés tertulia. Un total de 15 citas compoñen a programación da 26ª edición das Xornadas Valle Inclán da Pobra, que arrancarán este domingo coa primeira representación a cargo de Teatro del Norte. Precisamente o director xeral de Cultura destacou a importancia das xornadas, enfocadas cada vez máis ás artes escénicas. Cada vez vai máis vinculada co ámbito da escena, co ámbito do teatro, o cal é unha boa nova, obviamente, porque falamos de Valle Inclán, que esa impronta dramatúrxica é fundamental, pois cada vez máis esta programación vai cara a este lado escénico, o cal, como digo, é moi interesante porque, en definitiva, é un aspecto fundamental de por que Valle Inclán pasou e está na historia da literatura universal, precisamente pola súa escrita dramática, pola súa dramaturxia. Ademais do teatro, entre as propostas desta edición destaca como novidade o Café con L, a modo de tertulia, ou un roteiro teatralizado polos escenarios valleinclanianos da Pobra. Este ano temos como novidade, que é unha que quero destacar, a de Café con L, unha proposta pensada para quenes desexen participar en lecturas e en conversas en torno á figura do escritor. Será un momento de cercanía, de intercambio de ideas, de diálogo sobre a súa vida e a súa obra, así como a influencia na literatura e na cultura contemporánea. Non quero deixar sin citar tampouco que con Teatro Un Punto vamos ter un roteiro teatralizado a través da vila, recreando espacios vividos ou espacios inspirativos, inspiradores para Ramón del Valle Inclán. No fondo se trata de conmemorar os 100 anos de Luces de Bohemia na localidade que coincide co período en que escribe esta obra. O alcalde da Pobra aproveitou a presentación das xornadas para asinalar o fito que suporá a creación do Centro de Estudos Valleinclanianos, grazas aos fondos cedidos polo neto do escritor. Facer fincapé no fito que supón para a Pobra a apertura dunha nova sala, que neste caso acollerá un centro de documentación sobre Valle Inclán, que será dotada ca bibliografía cedida polo seu neto, Xaquín, e que pertenecía á biblioteca persoal do propio escritor.
Tamén se vai a incorporar a este fondo a colección bibliográfica sobre o autor que xa tiña o museo. E aínda que non son moi aficionado ás frases grandilocuentes, hai que decir que esta cesión convierte a este museo no principal centro de estudos sobre a figura de don Ramón del Valle Inclán que hai xa non só en Galicia e na península, sino prácticamente en todo o mundo. Destaca ademais a ilustración da cartelería deste ano realizada por Ciro López. A protectora de animais de Vilagarcía fai 30 anos. Para celebralo, a entidade organiza un concerto solidario vindeiro venres, día 11, no auditorio da cidade. Trátase dunha cita na que participarán Pablo Vidal e Clara Pino, Chaladura Rock e Intro Cover. O prezo das entradas vai ser de 3 euros e ademais tamén se vai habilitar unha fila cero. Zona Aberta colabora con esta actividade. O colectivo de comerciantes e hostaleiros de Vilagarcía vai axudar a divulgar e promocionar esta cita nos seus establecementos asociados. Ademais, nalgúns deles poderánse mercar as entradas. Tamén colabora o Concello Vilagarcián. Esta mañá, tenente de alcalde fixo un chamamento á veciñanza a participar neste concerto solidario e a apoiar o traballo da protectora. Tania García lembrou as distintas melloras que se teñen feito nas instalacións de Pinar do Rei, que nestes momentos acollen 200 gatos e 150 cans. Que sexa ben acollida pola cidadanía e que acudan precisamente a estes eventos que se van a celebrar o vindeiro venres 11 de outubro. Nos tivera gustado facer, igual que hai 5 anos, unha cena conmemorativa que non creemos que se vaya a poder celebrar porque non nos dan as horas do día para tanto. Temos pendiente tamén unha exposición conmemorativa dos 30 anos da protectora a través de recortes de prensa que xa terá que quedar para o ano que ven porque é imposible organizar e darlle formato a todo iso. Nuestra colaboración se va a basar simplemente en dar visualización a este concierto solidario, en colocar los carteles en los escaparates de los comercios y a la vez en los locales tanto de hostelería como de comercio pondremos los que Ángeles considere unos puntos de venta de las entradas para el concierto. Nesta ocasión que vamos a celebrar precisamente ese 30 aniversario, pois o Concello non podía máis que colaborar con esta iniciativa que, dende logo, agardamos que sexa ben acollida pola cidadanía e que acudan precisamente a estes eventos que se van a celebrar o vindeiro venres 11 de outubro. E Pontevedra acollerá a final da competición de freestyle en galego Ceiba Rimas. A cita será na Praza da Pedreira o vindeiro sábado día 12, dende as 5 da tarde ata as 11 da noite. Aínda que na competición participarán gañadores de fases previas, todas as persoas interesadas poden intervir inscribíndose na web deste evento. Tamén haberá actuacións de diferentes artistas desta disciplina, todo con entrada de balde. Pois nada, o evento consistirá en unha parte clasificatoria no que toda a xente apuntada se irá cribando e a partir de aí sacaremos as persoas clasificadas para oitavos e serán, pois, a partir de aí xa batallas individuais en distintas rondas. Haberá distintas roldas con algunhas con temáticas, con certos estímulos para que os rapaces e as rapazas improvisen sobre eses temas. Vai ser unha festa tremenda, a verdade é que isto cada ano que realizamos hai máis xente que participa, hai máis público. Pois co Ceiba Rimas que chega á cidade de Pontevedra, poñemos hoxe o punto final ás novas, mais xa saben, en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.